Marisol Novoa muchas veces recordaba la frase de Clara Campoamor: todos somos hijos de un mismo padre y de una misma madre. No podemos ser enemigos. Hoy la ciudad de Orense le concede el premio Clara Campoamor a título póstumo. La ciudad de Ourense, el municipio de Ourense, rinde hoy tributo a su memoria y agradece su entrega. Su nombre queda ya escrito con letras de oro en la historia de nuestra ciudad en el corazón de este premio. Marisol, donde quiera que estés, este es tu premio. Esta es tu ciudad, tu provincia, y este es nuestro profundo agradecimiento. Muchas gracias, Marisol. Pues estamos en la Sala Valente y vamos a otorgar la 20ª edición del Premio Clara Campoamor, que premia lo que son las oportunidades entre hombres y mujeres por igual. Y en este caso lo vamos a otorgar a Marisol Novoa. ¿Por qué? Pues porque ha sentado un precedente, la primera presidenta de la CEU, de la Confederación de Empresarios de Ourense, y con su liderazgo ha demostrado que teniendo talento y capacidad no hay ninguna barrera. Un día especial para ti, por lo tanto, ¿no? Muy especial porque empezamos las dos juntas una andadura en la Confederación Empresarial. Ha sido mi compañera, mi amiga, mi mentora, una de las primeras personas que confió en mí a nivel institucional y la llevaré siempre en el corazón. Guai. Manuel. Bueno, eu quero falar dun aspecto persoal. Eu quando era moi novo, no ano 87, empecé a traballar no xulgado do Carballiño. E Marisol sempre comentaba con ela, que nos xuntábamos, Marisol era caña do Cerviño. Todo eso no Nadal pasaba por mesa do xulgado e nos traía unhas cañas de Cerviño. Unha gran persoa, gran profesional, unha humanidade inmensa e cun traballo excelente que fixo en todas as súas facetas da súa vida, tanto na abogacía como ao mando da CEU. É un sentimento de cariño, de nostalgia e de recoñecemento por esa gran labor que fixeron da súa vida. Por lo tanto, super merecido, Clara, verdade? Evidentemente, 100%. 100%. Moitísimas gracias. Gracias. Bueno, eu creo que quen millor que Marisol para recibir este premio. Desgraciadamente este recoñecemento non está, xa con nós foi unha persoa increíble, foi unha muller emprendedora, andasaxa e que pelexaba por todo o que no que ela creía totalmente, era un exemplo de muller a admirar, así que por suposto quen mellor que ela para recibir este recoñecemento. Bueno, a verdade é que a Marisol coñecina nunha gala de premios do Ribeiro, precisamente, onde ela había pouco tempo que asumira o cargo de presidenta da CEO. Sei que me dixo, mira, non te coñezo, pero gustoume moito o teu discurso. E a verdade é que non foi por a gabanza, foi por como me dixo as cousas. A partir daquele momento entablamos unha amizade, aparte de colaborar en moitas cousas. Eu salientaría dúas cuestións. A primeira foi que, como presidenta da CEO, creo que fixo unha labor encomiable, deixou un listón moi alto para os que lle sucederon, e sobre todo outra cuestión que ela sempre puxo a súa condición de muller por diante, sen ningún tipo de eiva, sin que eso supuxera un tipo de eiva. Eu creo que por eso foi un exemplo para todas e para todos. Moi merecido este homenaxe a Marisol, creo que é de xusticia e creo que é unha cousa boa que unha muller referente como foi Marisol rompa o estreito en Ourense e se lle reconozca na súa cidade que tanto ela quería. Gracias. Pois Marisol era desas mulleres que donde estaba enchían todo, ¿no? E que non podía pasar nunca desapercibida. Por eso, aunque agora mesmo non este, sí que un cachiño de ela sigue con todos e cada un de nós. Moitas emocións, Pois nada, que celebrando o premio que se lle concede a título póstumo a Marisol, porque tuve a sorte de relacionarme por diversos motivos. Estábamos no padroado de Ourense, en outras entidades na que
pois ela representaba a CEO e eu representaba pois a alguna outra institución. E, bueno, sempre tuvemos moi boa relación, sempre participativa en todos os encontros que tiñamos, e estou moi contento de que o xurado pois lle dedicase pois este ano este premio pois tan importante, sobre todo pois a aquelas mulleres que teñen pois, un tipo de iniciativa ou de actividade pois que se empodera, como se dice agora, non? E nada, aquí estaremos neste acto de homenaxe a ela. Recordándoa. Recordando, claro. Bueno, hoxe é un día moi especial para todos os que traballamos ao lado de Marisol durante moitos anos, pois que tuvemos unha relación de amistad moi profunda durante casi 30 anos e, bueno, destacar a súa loita, a súa defensa do papel da muller, que foi unha muller que tocou un techo de cristal importantísimo que sempre fora un campo de homes. Ela chegou a presidir a Confederación de Empresarios de Ourense, a única muller en toda a Galicia a presidir unha confederación. Unha muller que foi unha gran muller a todos os niveles, humana, e ademais pois unha gran muller para defender o tejido empresarial e unha gran amante da súa terra, o Carballiño. Moi ben. Hoxe é un día especial, facemos un homenaxe a unha muller loitadora, unha muller que foi licenciada en Dereito Abogada, pero que ademais foi unha das primeiras mulleres que foi presidenta da FEU, co cual todas as mulleres deberíamos de estar contentas de que iso ocurrira, porque ela fixo valer as mulleres no eido da empresa, e iso é moi importante para todas nós. E, por suposto, é un homenaxe moi merecido o Premio Clara Campoamor da cidade de Ourense a Marisol Novo.